mofa y copio bombo. Xogo meu papel, o pasado está o lombo. Deixo a vista pela distancia un estorbo. Teño meu aquel gosto de mirar fondo. Viaxo a deriva neste océano. Vivo nun sen fin de ollos en tránsito. Saco de dentro esta dor pra que se volva mentira. Saco de dentro esta voz. Non teño máis mercancía. Benvidos, amigas e amigos, á Festa dos Xerais. Di Lois Pereiro. Abríranse dúas portas en direccións opostas e escollín a que se abría cara a vida, co sol entrando aí por polas fiestras. Ese mesmo sol e esa mesma vida que desexamos esta tarde para todos nós, en especial para as persoas gañadoras da 28ª edición do Premio Xerais de Novela, da 5ª edición do Premio Fundación Caixa Galicia de Literatura Xuvenil e da 26ª do Premio Merlín de Literatura Infantil. Que no século XII compusieron cantigas na lírica medieval, unha xoia literaria que tería repercusión na cantiga de amor galega. O pensamento androcéntrico liga a sexualidade á reproducción. Tota mulier in útero. Nisto coinciden Aristóteles e Santo Tomás. Ou, salvando as distancias, Feixó e Rouco Varela. Presentados por Freud, que pontifica a base do desexo e o fal. Alain Guedoc, na que naceu a canso de amor e na que as trobaidich ousaron cantar o amor en nome propio, vai sufrir un proceso semellante ao galego ao ser sustituída pola Alain Guedoc dos invasores. Ou recordar a Mendiño cunha cacantiga de Mendiño cantada. Seríame unha ermida de San Simón, encercaronme as ondas que grandes son, eu atendendo o meu amigo, eu atendendo o meu amigo. Agora chegan os momentos que esperábamos, para iso estamos aquí, para fallar os premios Xerais. Elena Pérez, secretaria do Premio Merlín de Literatura Infantil, era a atrás do xurado. Ben, despois disto xa non sei se cantala ou lela. Miro da lego. Reunido o xurado da 26ª edición do Premio Merlín de Literatura Infantil, convocado por Edicións Xerais de Galicia na Illa de San Simón,
o sábado 11 de xuño do 2011, e acordou darse o premio por unanimidade a obra titulada Baixo o lema Prometeo. Vai a entregar o premio don Roberto Varela, conselleiro de Turismo. Abrimos a plica. O título da obra é A chave da Atlántida, e o autor é Anxo Fariña. Son uns anos un pouco malos, e a persoa que queda dedicada a este premio, a persoa que estivo o meu carado todo o tempo, que é Lucía Cano por aí. José Manuel Mo, secretario do Premio Fundación Caixa Galicia, leerá a acta do xurado. Boa tarde a todas e a todos. Reunido o xurado da 5ª edición do Premio Fundación Caixa Galicia de Literatura Juvenil, convocado por Edicións Xerais de Galicia na Illa de San Simón, o día 11 de xuño de 2011, acordou concederlle o premio por maioría a obra presentada baixo o lema Pelouro. Asimesmo, o xurado recomenda a publicación da obra finalista deste certame, presentada baixo o lema Cabirro. Entrego o premio ao Sarmiento da Fundación Caixa Galicia. A obra presentada baixo o lema Pelouro é da autoría de Héctor Carré. Espero que vos guste, que non que o demande. Fran Alonso, secretario do Premio Xerais de Novela, de Edad a Cabrera. Boas tardes, eu sigo a cantar, porque se non canto, marcamos e saber que engañou. Reunido o xurado da 18ª edición do Premio de Novela, convocado pola edición de Galicia na Illa de San Simón, o día 11 de xuño de 2011, acordou conceder o premio por maioría a obra presentada baixo o lema Extramundo. Procedo xa que logo a cantar esta melodía muda que di título Lema Extramundo, título Extramundo, autor Xavier Queipo. Vou dicir solamente dúas cousas. A primeira é o meu agradecemento grande ao xurado. Por dúas cousas. Por ter a liberdade de escoller esta obra e por escollela e non dar o premio por unanimidade, por discutir, por ter outra función. A segunda idea que vos quería transmitir é que nos escribimos en galego, pero nos queremos non solamente escribir en galego, queremos escribir en galego, ler en galego, facer o amor en galego, facer toda a nosa vida en galego. Por eso le pido, señor conselleiro, que transmita ao seu goberno a idea de que nós queremos galego. Queremos galego sempre. Sabéis que a intención fundamental da editorial cada ano na organización deste acto é que sexamos capaces de inxectar doses inxentes de optimismo en tempos de crise, ese compromiso o que nunca vamos renunciar. Quero agradecer en primeiro lugar a María José Crisán o seu discurso, a súa excelente lección literaria. Xa o expresou Celia en nome de todo o equipo de Xerais. Queremos e admiramos a Crisán. Queremos e admiramos a Crisán polo seu traballo literario, polo seu traballo político, tamén pola súa rebeldía. Queremos que merece ser elexida como membro
da Real Academia Galega. Unímonos tamén a dor, a consternación, a desolación que nos produce o falecemento dun dos grandes que probablemente sexa Juan Farias a persoa que no ámbito da literatura infantil mellor expresou a dor dos anos difíciles. Aí, hoxe que non contamos con Juan, recomendo-vos que busquedes antes. Sabedes que debemos agradecer a todos que fixeron posible esta noite, pois desde a xente de Algueirada que está emitindo en directo o acto, as persoas que organizaron, os compañeros da editorial, os membros dos xurados, pero eu non me sustraio a xa rematar facervos un pequeno comentario. Quizéis algúns virades esta semana no meu blog, donde o mestre Ricardo Muti, para justificar un bis do Apansiero con extraordinario de Nabucco, estaba Berlusconi no palco, e o mestre Muti reconheceu que, sendo unha das persoas que sabedes que quizáis é máis representativo de Italia no mundo, el reconheceu que ele permanecera durante moitos anos calado. E dixo que diante dos recortes enormes e orzamentarios que para a cultura de Italia se estaban producindo en ese momento, era o mismo que matar a cultura. E recordou que no coro de Va Pansiero un país pode ser fermosamente bello, como lembra ese retrouso, ese refrán, mas si matamos a cultura, senón, se esta boriña que entre todos estamos construindo non ten posibilidades, ese país está inevitablemente perdido. E creo que tamén é o noso caso, que eu creo que todos comprendemos as dificultades colectivas que vivimos, a crise económica, a crise política é moi dura, todo nos obriga a xestionar con maior eficacia cos menores recursos. Mas creo que somos moitos os que sabemos que o sector cultural non pode ser o único sacrificado. O libro, a cultura, é un sector estratégico e tamén para o noso país e require todos os agarimos e todos os apoios posibles. A nosa maior gratitude para todos vosotros, que a merenda sexa do vosso gusto, que o noso Celta, o Celta de todos, poida sacar adiante da historia, e que a estrela dos afectos sexa a que nos guíe de que o vindeiro ano e daquela viveremos no ano de Paz Andrade e no ano de Celso Emilio Ferreiro. En todo caso, reiteramos en nome de todos os compañeros e compañeras de editorial a nosas maiores mentores. Este inverno tan longo, non quero esquecer o teu respirar morno. Soño comencer noite xa teño abondo. Cargo meu pincel, busco acordo teu.